perfecto. Moitas grazas. Que nos está escribindo polo chat e tamén que nos está escribindo polo WhatsApp intentando solucionar o problema. Sabíamos que isto podía pasar, é a primeira vez que facemos este formato de retransmisión, así que era moi probable que isto pasara, menos mal que hai xente aí detrás que sabe disto e nos bota unha man. Imos entón intentar retomar de novo a conexión tamén con Cosme Damián Romai Cousido, con o noso convidado, e para iso volvemos a iniciar de novo toda a presentación, a ver se agora se nos escoita ben. Imos falar, como vos dicía ao comezo que non me escoitabades, con Cosme Damián Romai Cousido, que, bueno, pois co día, con motivo do Día Mundial do Medio Ambiente, este venres 5 de xuño, quixámolo convidar para que el falase da hora da natureza neste caso relacionada coa biodiversidade e con este momento concreto que é o momento que vivimos de crise sanitaria por mor da COVID-19. Queríamos falar con Cosme Damián Romai Cousido sobre este tema para saber que lazo de unión digamos que xungue ou une estes dous conceptos e como un influe sobre outro e viceversa, biodiversidade e COVID-19 e biodiversidade. Cosme Damián tratará de analizar se esta crise sanitaria exerceu de algún xeito algunha influencia sobre a concepción que tanto os poderes públicos e a sociedade en xeral temos sobre a diversidade biolóxica ou biodiversidade. Teño que volver a pedir disculpas polo comezo que non se escoitaba e agradecervos moitísimo os que estades escoitándonos e véndonos a través da canle de YouTube de Adega. Agardamos que a partir de agora todo suceda ben e que esta retransmisión pois acabe sendo da vosa satisfacción. Vou saudar a Cosme Damián, a ver se me oe e se lle pode ver, Cosme Damián. Dá sinais. Hola, boa tarde, que tal? Hola, Cosme Damián. Escoitote perfectamente e nada, e sobre todo encantado de participar aquí xunto con Adega, xunto con os demais compañeiros neste Día do Medio Ambiente, falando da parte dun tema que a min ocúpame o meu día a día, que é todo relativo á biodiversidade, a parte nunhas condicións tan excepcionais como é a crise sanitaria na que ainda estamos ainda padecendo. Exacto. Pois falamos contigo precisamente polo que acabas de decir, és unha persoa que coñece moi ben este campo da biodiversidade, és biólogo, tamén planificas, naturalista e en continua aprendizaxe, Cosme Damián. Correcto, ni máis ni menos. Sobre todo nestes momentos, non? Que son así momentos que ninguén espera, ninguén sabe como proceder nesta situación de crises, de situacións de incertidumbre, ao fin e ao cabo, para todas e todos, nos que tamén temos que estudar e analizar como afecta esa biodiversidade ou esa diversidade biolóxica. A túa exposición para un pouco orientar a xente que nos vai estar vendo vai durar uns 40 minutos e durante esos 40 minutos pois tamén aquelas persoas que lo ten poden ir deixando no chat se están facendo algúns pequenos comentarios preguntas que non lles preguntaban na exposición de Damián e que, bueno, pues, trataremos de facer unha especie de coloquio de debate pues a través deste formato que de algún xeito nos obriga tamén a esta situación extraordinaria. Se me escoitades ben, se nos escoitades ben, continuamos con o Damián, cando te queiras, pues vai para Pois, moitas grazas. Entón paso a compartir unha presentación que fixen en PowerPoint, que sería basicamente unha pequena aproximación ao que pode dar de sí biodiversidade de COVID-19. Creo que se ve ben a presentación agora, non? Sí. Agora estáse vendo, sí. Vale. Bueno, vale, xa pois... compartiche, Damián? Xa compartiches? Compartín, sí. Non se ve. Non se ve? A ver, vou intentar de novo. Un segundo. Agora?
agora vese, sí. Agora creo que sí. Moi ben. Perfecto. Pois o título desta biodiversidade de COVID-19, unha oportunidade perdida, é a cuestión que plantexo neste Día Mundial do Medio Ambiente, e o ilustro pois cunha das imaxes que, por desgraza, están proliferando non somente nas praias, como esta foto que pasan os compañeros do grupo local da Sociedade Española de Ornitoloxía en Pontevedra, que basicamente é unha serie de residuos entre os cales atopa unha mascariña higiénica que ten pois, un uso habitual no noso día a día. Estas mascarillas desbotables pois, están aparecendo cada vez máis en parques, en xardíns, na rúa, a veces junto con guantes de plástico, e que cada vez con máis frecuencia no mar. E se atopa tamén nas praias junto con outros residuos abeirados. Isto que ten que ver coa biodiversidade? Pois ten que ver porque realmente ahora mesmo estamos introducindo un novo elemento de residuo mariño que poda ser eventualmente pois consumido, por exemplo, por tartarugas, que o confunde con medusas e acaban pois podendo inserir neste caso un composto, bueno, compostos que lle resultan tóxicos para a súa saúde cando non letais. Pero hai moito máis que isto. Bueno, antes vou facer uns apontamentos previos e vai un poquinho poñer o foco, o marco conceptual relacionado coa COVID-19. A COVID-19 é unha enfermidade causada por un tipo de coronavirus que tivo a súa orixe a finais do 19 na China e ocasionou unha pandemia que tivo un elevadísimo impacto de contaxios na China, na Europa, nos Estados Unidos, que aínda segue activa e que a día de hoxe pois atinxe casi 400.000 mortos e máis de 6 millóns de contagiados arreo do planeta. A súa orixe é animal, aínda se ten que ter a certeza de cal sería o animal cero, entre comillas, do cal partiu este coronavirus. Uns din que foi un pangolín asiático, outros din que foron morcegos, pero realmente o que ao final interesa é que esa doenza de orixe, digamos, dun animal salvaxe pasa ás persoas e isto é provocado por algo. Neste caso, por a estreita convivencia das persoas que comercian con animais nos mercados, sobre todo chineses, con estes animais enfermos que acaban finalmente consumindo e que neste proceso de manipulación pois, se poden ver afectados por as enfermidades que portan. O feito de que porten estes animais estas doenzas, sexa coronavirus ou sexa outros síndromes respiratorios que tamén se teñen dado casos nos últimos anos, sobre todo no sudeste asiático, é unha posible consecuencia do efecto dilución. Que é este efecto dilución? Pois que non escoitaron nunca falar del, pois ven sendo desde o punto de vista da ecoloxía, vense describindo como unha das causas da pérdida de biodiversidade e da progresiva extinción ou diminución poboacional de moitos dos hospedadores de determinadas doenzas, que en teoría deberíanse repartir, algúns parásitos deberíanse repartir en diversos hospedadores, ir infectando a diversas especies, pero se esas especies acaban desaparecendo por destrucción do hábitat, todos os patóxinos acaban concentrando nunhas poucas especies supervivintes. E hai un maior risco de que se eses patóxinos afectan a mamíferos, acaben afectando tarde ou temprano o ser humano. Isto que explico así en liñas mestras, se queredes, eso é curioso, se queredes ler un poquinho máis, hai un traballo que ten casi 20 anos de Smith e Ostfeld, publicado na revista Ecology, do ano 2001, que ven falando do efecto de dilución digamos, na ecoloxía das doenzas. E non a primeira epidemia de orixe do sudeste asiático, antes falaba de diversos síndromes agudos respiratorios, dos famosos SARS, pero que probablemente non sexa a última, pero que realmente este foco do sudeste asiático ven dado por unha elevadísima velocidade de destrucción do medio da diversidade. Hay que pensar que unha das áreas do planeta que ten maior velocidade de destrucción do medio da biodiversidade é precisamente esta área do sudeste asiático, que colle incluído o sur da China, colle países como Tailandia, como Vietnam, Indonesia. Temos en mente pois, a destrucción provocada polos monocultivos de palmas aceiteiras que están desplazando especies tan emblemáticas como o orangután e que están provocando que se haxe unha taxa de extinción nesta área do planeta
superior incluso a áreas que agora mesmo teñen unha alta extinción de especies, como pode ser a zona pois, central de África ou incluso Sudamérica. Bueno, as consecuencias principais da COVID, pois, a parte da morte de persoas, que é o principal, sería un parón económico relacionado pois, con este confinamento obrigatorio que estamos os diversos países casi en cadea pois, a ter que cumplir. Alguns estamos, afortunadamente, xa en fase de desescalada, pero outros están en plena fase de confinamento. Estou pensando en amplas áreas de Estados Unidos ou de América do Sur. Todo o tema de restriccións sociais, ás veces bordeando pois, o que di a lei, que ten pois, moitas veces consecuencias en que a nosa liberdade de movimento está conculcada por estas ordes das autoridades sanitarias para evitar a difusión, a propagación desta doenza, e sobre todo tamén este impacto anímico que en maior ou menor medida a todos nos tocou, de non poder sair á rúa, de non poder continuar a nosa vida normal, cando nos afecta desde o punto de vista laboral. Desde logo é unha epidemia, unha pandemia que ten unhas dimensións extraordinarias. Pero tamén ten consecuencias na fauna silvestre e tamén na flora, que desto se fala moi pouco nos medios de comunicación, apenas se atopan referencias sobre isto incluso en foros relacionados con naturalismo. Para iso teño que felicitar sinceramente a Adega, que foi unha das primeiras en dar a voz de alarma sobre estas consecuencias positivas e negativas que pode ter o que tiña o confinamento sobre diversas especies. Eu vou intentar debullalas a través de 10 exemplos que intentan responder a dúas grandes preguntas. Quais foron estes cambios tan radicais na fauna e na flora durante o confinamento e ahora que estamos na fase de desescalada, e se houve algúns que foron positivos para a biodiversidade, porque igual destes efectos positivos podemos sacar algunhas leccións interesantes para o futuro. Bueno, estes 10 capítulos ten cada un título. Este vou chamar unha fauna atrevida, e temos aquí dous xabalís, dos porcos bravos, que están nun parque infantil. Perfectamente podía ser unha escena durante o confinamento. Hai que pensar que o confinamento, que grosso modo duraría máis ou menos desde o 15 de marzo ata o día máis ou menos 6 de maio, había menos personas na rúa e había lóxicamente máis espazo para a fauna silvestre, menos tráfico, menos trasego da xente, pois os animais salvaxes que estarían na periferia de zonas habitadas, pois ocuparían naturalmente novos parches de alimentación ou novas zonas de dispersión para que isto poda facerse dunha maneira axeitada. Así todo, este non é un fenómeno novo, non se pode reducir ao confinamento porque o tema da dispersión destas especies silvestres dentro de zonas habitadas coñécese desde hai bastantes anos. Por exemplo, o porco bravo, que aquí veíamos na fotografía, os escrofa, no ano 2016 había evidencias da súa presenza máis ou menos regular en 100 cidades ibéricas de España e Portugal. Entón, pois, temos unha perspectiva aquí que é xa un fenómeno que xa ten bastantes anos e que, bueno, quizás a mellor se agudizou durante esta fase de confinamento cando algunhas especies se fixeron especialmente palpables en algunhas áreas. Cervos, raposos tamén apareceron nestas áreas urbanas. Así e todo, xa estaban presentes en moitos parques, xardíns ou mesmo na periferia destas cidades, e que, claro, durante o confinamento fixéronse máis visibles, menos tímidos, non tiñan que ocultarse tanto, e por iso, digamos que se detectaron de modo máis frecuente. Así é todo, unha norma que se instou ás persoas para que cumprian era de non alimentalos, porque a volta á nova normalidade, o que se chama a normalidade, podría constituir unha trampa. Acostumamos a estes, por exemplo, cervos ou xabarís a alimentarse en zonas onde tradicionalmente había moito tráfico, moito trasego de persoas, entón podría haber un perigo real de que se acostuman a alimentarse nesa zona, a posteriori podían verse afectados polo tráfico cando volva, digamos, as súas cifras habituais, as súas frecuencias habituais.
A realidade post-confinamento, pois, bueno, a describir a continuación, que aquí a día de hoxe hai máis persoas da rúa, ergo hai menos espazo para a fauna silvestre, e, consecuentemente, hai cada vez un menor número de avistamentos. De feito, algunhas persoas din, xa non se ven os xabarís que se vían durante o confinamento. Lóxicamente, xa son animais un poquinho máis tímidos, pero moitos seguen aí. Igual non tanto en rúas urbanas, pero sí seguen na periferia. Seguro que expectantes de que se nos volvemos a confinar, o galla que non sexa así, pero se nos volvemos a confinar, pois volverán outra vez a alimentarse nestes parches urbanos nas que atopan pois miñocas ou froitos de algunhas especies ornamentais das cales dan boa conta. Claro, aquí efectivamente se pode haber algún rebrote, podan volver ás rúas. Ben, outro aspecto que tamén a mí me chamou a atención e que intento dar ahora unha perspectiva numérica sería o tema dos atropelos. Vale, hai unha serie de atropelos de fauna vertebrada e invertebrada regularmente nas estradas galegas, ibéricas e mundiais en todo o planeta. Cada segundo están morrendo animais atropelados polo tráfico, pero claro, se non hai tráfico, evidentemente estes animais sufrirían menos impacto de mortalidade por causa do tráfico. Bueno, vamos a facer aquí unha pequena sinopse sobre isto. Durante o confinamento, entre o 15 de marzo e o 6 de maio, máis ou menos, a nivel ibérico, puido haber unha diminución de máis do 80% do tráfico rodado, o cal é realmente unha diminución moi importante sen precedentes. Hai que ter en mente que a nivel de España e Portugal, a nivel ibérico, cada día atropélanse alrededor de 82.000 vertebrados nas estradas ibéricas. Segundo a Sociedade de Conservación dos Vertebrados, esta sería unha cifra que máis ou menos se pode considerar fiable, 82.000 vertebrados ao día, o que supón cerca de 30 millóns de vertebrados atropelados ao ano. Os 50 días de confinamento, grosso modo, que durou, pois esperaríanse, con estas cifras, alrededor de 4 millóns de vertebrados atropelados nas estradas ibéricas, pero se asumimos unha diminución do 80% do tráfico rodado e hai unha diminución paralela e lineal tamén dos animais atropelados dun 80%, puideronse salvar durante o confinamento 3.300.000 vertebrados, o cal é unha cifra realmente tremenda. O sea, animais que teóricamente, ou por menos probabilísticamente, deberían estar afectados polo tráfico, finalmente non estiveron. E o mesmo para os insectos. Moitos deles son polinizadores. Hai que ter en mente que os insectos son realmente útiles, todos estes himenópteros, dípteros, que moitas veces non damos ninguna importancia, son vitais para que se garanta a polinización das especies de flora silvestre e moitos cultivos, dos cales tamén depende a nosa alimentación. Bueno, pois, hai un estudo feito nos Estados Unidos que cada día, por cada kilómetro de estrada, morren alrededor de 47 insectos. Considerando que solamente a nivel español hai 170.000 kilómetros de vías, isto supón que cada día a nivel español morrerían 8 millóns de insectos. Insisto que moitísimos deles polinizadores realmente útiles para a flora tanto silvestre como da que dependemos nos para nos alimentar. Por 50 días de confinamento esperaríamos 400 millóns de insectos atropelados, pero con esta diminución, insisto, que se é lineal do 80%, podrían terse salvado máis de 320 millóns de insectos. O cal, pues, bueno, é unha contribución para esta biomasa invertebrada que poda contribuir un poquinho a que siga habendo esta polinización e que se conserven determinadas especies de insectos que de outra maneira pois poderían sufrir os impactos do tráfico. Despois do confinamento, vale, a día de hoxe como estamos? Pois con respecto aos puntos máis de menor cantidade de tráfico durante o confinamento, a día de hoxe xa aumentou un terzo. Hai máis tráfico, notámolo na rúa, pero aínda así non de todo, non se recuperaron os niveles pois, sobre todo, de viaxes de media e longa distancia, hai xente que ainda está temerosa de coller o vehículo. Entonces, bueno, digamos que temos un aumento moderado de novo tráfico, unha recuperación moderada do tráfico. Isto supón que
as vías llegan moi despexadas, con menos tráfico da media, e que, en teoría, cabería esperar unha menor cantidade de insectos atropelados, que sería a media, pues, por exemplo, do ano pasado. Pero, que pasa? Hai un cambio tamén no comportamento dos conductores. Ahora mesmo parece que a velocidade media dos conductores, polo menos por datos que poden comentar, xusto despois do confinamento está aumentando, o sea, digamos que vamos, os poucos conductores que vamos pola estrada despois do confinamento, vamos máis rápido, e que volve a haber uns atropelos. Digamos que tamén hai un factor que é que a maior velocidade dos vehículos, tamén maior probabilidade de atropelo, sobre todo de algúns pequenos vertebrados, que, bueno, o vehículo non é capaz de esquivalos na súa trayectoria e acaba, pois, levándoos por diante. E volve a haber moitos atropelamentos. Desde logo, puden constatar que volve a haber ourizos atropelados, volve a haber unha xeneta atropelada, raposos atropelados, e quizáis isto veña dado porque aumentou algo máis o tráfico con respecto ao confinamento e que os vehículos van a maior velocidade. E quizáis, pois, nos estemos aproximando de novo a esta cifra maldita de cerca de 82.000 vertebrados ao día a nivel ibérico. Cal é unha cifra realmente preocupante. Que leccións podemos sacar desto? Pois que o uso do vehículo é letal para a fauna silvestre, a velocidade é letal para a fauna silvestre, tamén para os seres humanos, e que debíamos empezar a repensar tamén o uso do vehículo nas nosas estradas. Evidentemente, hai traxectos nas que son especialmente útiles os vehículos privados, pero se podemos recurrir a transportes públicos, a bicicleta ou outros menos lesivos co medio, pois moitísimo mellor para estes animais. Tamén, bueno, esta cifra de insectos que antes comentaba, pois o gallá non atinxamos nunca, pero posiblemente se seguimos este ritmo, pois volamos outra vez as mesmas cifras de antes da crise do COVID. Bueno, este outro capítulo titúlase Na miña rúa hai máis páxaros. Aquí vemos un paporroibo cantando. Isto é algo que durante o confinamento chamou a atención de moitísimas persoas aficionadas ou non á natureza. Bueno, hai que decir, primeiro, que as aves estaban xa presentes en cidades, non quere dicir que durante o confinamento acudiran novas especies a dentro da cidade, ou quizás sí, quizás a mellor algunhas aves xusto da periferia atoparon parches de alimentación dentro das cidades e pode ser que algunha especie en concreto aumentara en número dentro da cidade, habría que revisar números para ter certeza isto, pero, por exemplo, aves como os paporroibos, os rabirrubios, os pardales, etc., estaban presentes nas cidades antes do confinamento. Pero que pasa? Que durante a COVID houve unha diminución de entre o 50 ao 75% do ruido urbano. As cidades tornáronse silenciosas. O cal conlevou que moitas persoas descubriran que as aves cantaban e que había cantos de aves nas cidades. De repente dase conta que están cantando merlos nas cidades, ou están cantando aquí os paporroibos. Están dicindo, ostra, pero que isto é novo. Hai máis paxaros na cidade. Bueno, igual non, igual estaban aí, pero con esta barreira de ruido urbano previo ao COVID non as escoitábamos e non dábamos conta de que as cidades tamén son fogar de moitas destas pequenos paxaros. Efectivamente, a haber menos tráfico, máis espazo para se mover e buscar comida, moitas delas, a xente que salía pois de compras e demais atopaba enseguida en pequenos parches de céspede ou mesmo na propia rúa buscando bandiños de pardales buscando comida, lavandeiras ou outras aves que de outra maneira pasan desapercibidas. Tamén é outra cousa, que moitos das labores de mantemento destas rúas, destas beirarrúas, de xardíns, de parterres e demais, deixáronse de lado, tamén por cuestión da crise sanitaria, e provocou que a vegetación medrara silvestre en xeral en casi todas as vilas e cidades durante unhas semanas, durante o confinamento, e provocou que deran tempo moitas plantas a florecer, a frutificar, que moitas especies, por exemplo, granívoras, estou pensando verderóns ou xiríns, atoparon o seu alimento simplemente nestas beirarrúas das cidades, aproveitando estas plantas silvestres. Que pasa? Que agora mesmo xa volveronse a retomar as laboras de limpeza entre comillas, destas malas ervas tamén entre comillas, con medios mecánicos ou, que é máis lamentable, cun uso crecente de herbicidas. Agora mesmo en moitas vilas e cidades o glifosato
vai por corda, está afectando a moitísimos metros, centenares de metros, incluso kilómetros de viais, que iso pois, ocasiona un enorme presuizo, xa non solamente para a flora, senón tamén para moitas das aves que se alimentan de sementes afectadas por glifosato que poden ser tóxicas para ese ocasionalles incluso a morte. Bueno, pois nada, un poquinho tamén como estaba apuntando, pois despois do COVID, despois desta época silenciosa, pois volveu o ruido urbano, tamén o maior tráfico, maior cantidad de ruido, parece que hai menos aves, efectivamente. Haber máis tráfico, hai menos espazo para elas, para moverse e procurar comida, tamén mariscos de atropelo. Eso que estaba comentando, que o mantemento express derivado do confinamento e da necesidade de poñer todo o día, pois fai que se pren arreo herbicidas con este risco de envenenamento de aves. Ben, ora este outro, en dos casos, digamos, positivos tamén do confinamento, vou falar dun exemplo que está un poquinho lonxe de Galiza, pero que podemos tamén extrapolar para outros sistemas dunares a nivel galego. Esta fotografía é en Gran Canaria e Maspalomas. Igual algúns dos nosos ouvintes coñecen esta parte da Illa Gran Canaria realmente estupenda. Bueno, é un campo de dunas que realmente é gigantesco. É un destino tamén turístico moi popular, con centos de miles de visitas cada ano de paseantes que as percorren dun lado para outro e que fan que teñan un grao de erosión realmente preocupante. Desde logo foi unha constante a erosión das dunas de Maspalomas e que fixo que xa antes do ano 2018 se ideara un plano de restauración dunar que máis ou menos se pudo consolidar primeiro nunha primeira fase en 2018, pero sobre todo en 2019. Fixemos unha serie de actuacións que tiñan como horizonte que no ano 2030 se recuperaron os perfís dunares, as alturas de duna, e a flora dunar pisoteada, que nun estado que podera ser máis ou menos asimilable ao que había antes da turistificación da Illa de Gran Canaria, tamén todas as illas de Canarias, que máis ou menos se situaba alrededor do ano 70. Había fotografías, había documentación desa época, que máis ou menos xa podía facerse unha idea de cales eran as alturas de dunas, composicións tamén de especies de plantas daquela altura. Ese deseñou un plan, trazouse un plan para lograr que se recuperara esas alturas, esa vegetación. Bueno, pois, grazas a unha tormenta de area tremenda, un fenómeno de calima tremendo que houve no mes de febreiro, con area procedente do Sahara, aportes de area, e o confinamento con turismo cero, que aconteceu? Pois que no mes de maio acadáronse para algunhas zonas de Maspalomas perfís que podían ser similares ao ano 70, tamén masas de vegetación dunar se empezaron a recuperar enseguida e posiblemente se aproximaba un poquinho ao objetivo do ano 2030. Entón, era algo realmente milagroso, que un alivio na presión turística fixo que a duna se recuperara enseguida, tamén con este aporte excepcional da calima de areas saharianas de febreiro. Bueno, pero que pasa agora mesmo? Agora mesmo podes decir que xusto a día de hoxe as dunas de Maspalomas pois teñen un estado de conservación bo, polo menos moitísimo mellor que hai un ano, cos perfis desde logo descoñecidos nas últimas décadas. Pero que pasa? Que ahora mesmo Canarias está na fase 2, entrará na fase 3 a partir do luns. De momento hai solamente turismo local, pero xa hai idea de traer turismo desde a península ou incluso desde Europa, a ver como vai evoluindo isto. Para xo e agosto, bueno, pois, se todo vai ben, haberá de novo turismo. Pero que pasa? Que, bueno, así é todo, xullo e agosto nas Canarias tampouco non é temporada alta, fai moitísima calor, non hai tanto arreón de turismo como, por exemplo, no Levante nesa mesma época. Entón, bueno, pues pode ser que ainda se podan ter uns meses de marxen para que a duna se siga recuperando. De cara
para o inverno que ven, cando volva outra vez a temporada turística forte de Canarias, que sería máis ou menos a partir de setembro, outubro, novembro, decembro, etcétera, etcétera, quizáis se volve a haber turismo se atopen unhas condicións aceptables das dunas, en canto que se recuperan os perfis, efectivamente, como les comentaba, dependerá dunha xestión realmente sensata, unha xestión sensible, que eso se siga mantendo así co tempo, que o turismo que chegue post-COVID que non estrague toda esta oportunidade de ouro que deron para as dunas de Maspalomas. Este exemplo se pode tamén trasladar a outros sistemas dunares galegos, pois posiblemente a nivel local poderá haber exemplos igual non tan chamativos como este de Maspalomas, pero sí que dunas que sufren pisoteos constantes e demais, se poderon ter recuperado pois ao longo da crise do COVID, pero, claro, ahora que estamos en fase de desescalada, volve a haber outra vez personas nas praias, volve a haber visitantes, e posiblemente, bueno, pois as dunas volvan ao seu estado de pisoteo, entre comillas, habitual, salvo que cambien as condicións e que volva a haber outros rebrotes, e impida de novo a xente sair á rúa, bueno, unha serie de casuísticas que, bueno, non se podería imaginar. Ben, capítulo 5, este titulo unha paraxe no camiño, aquí vemos dúas pillaras reais alimentándose nun intermareal. Isto foi algo que digamos que tamén é importante comentar, que estas pequenas aves migradoras, por exemplo, a pillar real cría no centro e no norte de Europa, pasan o inverno no sur de Europa, África, e que xusto nos meses de marzo, abril, maio, pois acontece a súa pasaxe migratoria cara ao norte de Europa, cara as súas zonas de cría, e que discurre por zonas húmidas do oeste de Europa, ou tamén por oeste de Europa, pero atinxe tamén a fachada atlántica, incluído a Galiza. Ben, a primavera é un momento crítico, hai que pensar que estas aves que están nesta viaxe prenupcial cara as súas zonas de cría, pois teñen que ter as forzas óptimas para garantir que se cubra este periplo migratorio e cheguen as súas zonas de cría con suficientes enerxías para iniciar o cortexo, para facer os niños, etcétera, etcétera. Entón, se pode considerar que a primavera é un momento crítico para estas aves limícolas, as aves costeiras, en este caso serían limícolas. Acontece que nos humidades do oeste de Europa, estas aves que no seu periplo migratorio recala máis ou menos temporalmente para repor forzas, para alimentarse, para dormir, por exemplo, en rías, en praias, en esteiros, en lagoas, pois son usualmente molestadas por camiñantes, por cans soltos en correa, por actividades deportivas, que ocasionan realmente un presuizo. Fainlles levantar voo, moitas veces innecesariamente, queimar enerxías valiosísimas para as súas migracións, e condicionando efectivamente o seu éxito vital, porque quizás con moitas molestias seguidas, pois as aves non sexan capaces despois de completar a súa ruta migratoria. Coa crise da COVID, pois houve un uso casi nulo de praias e de zonas húmedas, e houve unhas condicións realmente boas para estas aves para facer as súas paradas, descansos, sen molestia algunha, e despois reprender a súa rota migratoria. Coa nova normalidade, após do confinamento, pois volveron os camiñantes ás praias, volveron os cans soltos ás praias, ás zonas húmedas, e se ven moitas destas especies de aves migradoras costeiras que na súa migración prenupcial pararon en humidades costeiros galegos nos meses de marzo e de abril, se salvaron de molestias, aqueles migrantes tardíos do mes de maio, que en xeral son limícolas que crían no Alto Ártico, víronse realmente afectadas por esta volta a nova normalidade. Pudéronse comprobar documentalmente como cans soltos levantaban en algúns humidades galegos, estou pensando na Lagoa da Frouxeira, de modo recurrente estes migrantes tardíos que intentaban completar a súa ruta migratoria. Así é todo, o balance global, pois que quizás sexa no que vai de século XXI a mellor migración prenupcial para estas aves limícolas. Desde logo foi, polos poucos datos que se puderon recopilar, as aves que pasaron en abril pois disfrutaron duns humedales absolutamente tranquilos, sen ningún tipo de molestia, e poderon continuar a súa ruta migratoria.
Claro, o problema foron os migrantes tardíos que moitos deles se viron afectados, pero en termos xerais a inmensa maioría das limícolas completou a súa migración pronuncial e ahora mesmo deben estar xa moitas delas nas súas zonas de cría e digamos que augurando unha boa temporada de reproducción. Ben, o punto número 6 ven a querer responder unha pregunta que sería o medio natural importa? E que vese un axente ambiental pois vigilando unha batía de caza. Bueno, a crise económica entre os anos 2008 e 2014 fixo retroceder ata un 65% a inversión en medio ambiente a nivel español. Esta sería máis ou menos a gráfica de disminución de recursos do Estado aplicados ao Ministerio de Agricultura e Medio Ambiente. Logo unha disminución realmente importante. A crise da COVID, que estamos ahora mesmo inmersos, todos temos en mente pois, todos os expedientes de regulación temporal de emprego, moitas empresas que pecharon. Cal será a inversión realmente en medio ambiente? Será igual que da crise económica de 2008-2014? Que acontecerá con biólogos, axentes ambientais, empresas ambientais? Terán suficientes recursos, suficiente carga de traballo? Pois non se sabe. Desde logo, a realidade do confinamento é que biólogos, axentes ambientais, empresas seguiremos en crise. Non tería, en principio, ningún tipo de visos, polo menos a corto prazo, de mellorar esa situación, por desgracia. O capítulo 7, Nova vida nas cidades. Aquí vedes un abellón do xénero Bombus vivando nunha planta. É algo realmente moi curioso, que foi unha das consecuencias da crise sanitaria. Bueno, durante o confinamento, todo este impacto do tráfico e da polución que había nas cidades pois foi diminuindo e xa é coñecido que tanto o tráfico como a polución de todas as cidades afectaba tamén os insectos. Digamos que pois, determinados compostos químicos contaminantes do fume dos coches pois afectaban a reproducción de algúns insectos polinizadores, o tráfico, evidentemente, rodado dentro das cidades pois, provocaba atropelos destas, por exemplo, de abellas ou de abellóns. Bueno, isto é un fenómeno que xa é coñecido en Europa desde hai moito tempo. Bueno, se antes apuntaba que a media de disminución do tráfico durante a crise sanitaria do COVID foi do 80% a nivel de España e de Portugal, a nivel de tráfico dentro das cidades houve unha disminución de ata o 90%. O sea, unha disminución importantísima en tráfico rodado. Entón, eso, evidentemente, hai unha media disminución de contaminación derivada do fume do tráfico realmente tremenda. Bueno, tamén hai que sumarlle pois, outro tipo de contaminantes, por exemplo, a calefacción das casas, etcétera, que, bueno, no seu conxunto fai que haxa contaminación nas cidades, pero moitísimo menos que o habitual. De feito, se... Vale, vese a presentación ahora? Sí, vese. Vale, perfecto. Escoitaseme ben? Sí, creo que sí. Vale, moi ben, de acordo. Imos intentar retomar, a ver se agora se escoita de novo. Tivemos un fallo técnico outra vez, a ver se desta vai. Está Cosme Damián Romai Cousido do outro lado, estaba pois, explicando como a COVID-19 influye pois, na nosa vida, pero sobre todo na biodiversidade, na diversidade biolóxica, e está un pouquiño repasando pues, como esta crise sanitaria, esta pandemia afectaba aos insectos polinizadores, neste caso. Cosme Damián, non sei se me escoitas ben. Escoito ben. Sí, que me digan os compañeiros a ver se agora se escoita ben na canle de YouTube de Adega. Todo perfecto, parece todo perfecto.
Sí. Veña, vamos dar entón, Cosme Damián, a ver si desta volta non se nos volve a interromper. Continúa, bueno. Cosme, moitas gracias pola paciencia túa e de que nos está vendo, No, pero esto como nas películas que a veces fan unha pausa no medio da película para estirar as pernas, pues algo así. Este é o intermedio, non? Exactamente. Pues nada, este capítulo 7, que se chama A nova vida nas cidades, ven falar un poquinho dos polinizadores. Aquí na imaxe hai un bombus. Ven a falar que o impacto do tráfico da produción en insectos é coñecido en Europa, pois no caso o tráfico por atropelos directos sobre abellóns e abellas, e no caso da polución porque determinados compostos tóxicos dos fumes e demais, pois algúns deles son letais para este tipo de himenópteros, este tipo de insectos, realmente útiles para facer labores de polinización tanto de flora silvestre como, por exemplo, de flora asociada a cultivos humanos, de interese para os humanos. En xeral, o tráfico nas cidades durante a crise da COVID disminuiu un 90%. Quero subliñar isto porque antes comentaba que a nivel de España e Portugal, en xeral, o tráfico pois, por o territorio diminuiu de medio un 80%, pero nas cidades esta diminución foi moito máis acusada, de ata 90%. No caso das cidades, hai unha media diminución de compostos contaminantes, como pode ser o dióxido de nitróxeno, de ata un 45%. Hai que pensar que as emisións deste gas contaminante pois deriva tanto da emisión dos vehículos como tamén das vivendas de calefacción, etc. Pois durante a crise da COVID existouse unha diminución de ata o 45%. E provocou que en cidades como, por exemplo, Madrid, hubo un aumento exponencial de polinizadores en terrazas, en xardíns, houve por primeira vez presencia de abellóns en moitas pequenas microhortas que tiña a xente nos seus terrazos, por fin houve produción de algúns de produtos hortícolas, é realmente algo interesante, pero xa digo, nunhas circunstancias absolutamente excepcionais como foi o da crise sanitaria. Moitos destes datos, por certo, proceden de portais de observación de ciencia cidadá, como, por exemplo, observation.org, que fornece datos deste tipo de presenza, por exemplo, de abellas en determinados ambientes urbanos. A realidade de post-confinamento é que volveu o tráfico, volve a aumentar a polución, e posiblemente volvamos outra vez a ter unha carencia deste tipo de polinizadores. Hai, no tema do tráfico nas cidades, hai un doble uso de transporte privado e de transporte público, porque o transporte privado é certo que aumentou o seu uso durante a crise da COVID, porque se instou a que os cidadáns nos movésemos nos nosos vehículos privados para evitar contagios, pero tamén, por exemplo, un aumento exponencial dos usuarios de bicicleta, un transporte individual, que neste caso era perfectamente compatible coas requerimentos de distanciamento social. Entón, pois, agora mesmo volvense a ver coches, pero tamén se volve a ver moitas bicicletas, pero ainda así tampouco non tanto tráfico como había antes. Entón, pois, podemos estar agora mesmo respirando un aire un pouco máis respirable, entre comillas, do que tiñamos antes da crise da COVID. Entón, a media, a día de hoxe, pois, volve a haber un aumento de dióxido de nitróxeno, pois que poda aproximarse ao que había antes da COVID, pero, bueno, ainda non sabemos como se vai comportar. Se isto do uso da bicicleta non se consolida, se ao final o transporte privado substitúe os transportes públicos, por exemplo, autobuses e demais, podemos correr o risco de que haxa un efecto rebote na produción e que aumente a cantidade de contaminantes á atmosfera derivado nun maior uso do transporte privado en detrimento do público. E, por certo, un apuntamento sobre a ciencia cidadá, pois foi unha das cousas que máis se empregaron durante a crise da COVID, e parece que a día de hoxe saímos da COVID pois empregando este tipo de ferramentas para coñecer un poquinho máis a nosa diversidade de modo máis extendido, máis popular do que era antes da crise da COVID.
No referente ás suministracións básicas, aquí vemos un avión fumigando, hai que decir que durante o confinamento a escala europea, pois toda a actividade agrícola e gandeira foi máis ou menos continua, non variou, porque había que suministrar aos supermercados, aos centros de alimentación e demais, aos cidadáns, para garantir efectivamente que todo iso esa cadea non parase. O uso de fitosanitarios relacionados coa agricultura, pois insecticidas, herbicidas e fertilizantes foi máis ou menos, se ven algúns sitios diminuiu, por exemplo, en algunhas cooperativas que pararon a súa producción durante esta crisis sanitaria, pois foi compensado pois por a mellor por outros produtos que tiñan gran demanda, que sí que se empregaron ali herbicidas e insecticidas de modo habitual, incluso tamén durante a crisis sanitaria. E o mesmo co tema dos fertilizantes. As grandes extensións mecanizables pois seguiron tendo unha elevada presión durante o confinamento, e pequenas extensións, hortos, a gandaría, ademais, tivo un menor requerimento de actividade, porque, por exemplo, no caso da carne, houve unha diminución da demanda de carne de ata o 50% polo peche de establecementos hostaleiros, de restaurantes e demais durante esta crisis sanitaria. Entón, neste caso, diminuiu a presión de abastecemento do mercado de carne. O feito de que se seguiran utilizando fitosanitarios estas grandes extensións mecanizables para, por exemplo, pois coletar determinados produtos de interese hortícola, pois pudo ter un efecto quizás ahora mesmo ainda non evaluado sobre polinizadores incluso durante a crise da COVID. Eso ainda estaría por determinar. Dese aspecto non teño datos fehacientes. E, bueno, agora, despois do confinamento, pois segue a actividade agrícola gandeira, o que antes comentaba para as cidades, pois moitas das explotacións que non tiveron actividade durante a crise sanitaria pois están empregando fitosanitarios para compensar o crecemento descontrolado, entre comillas, de vegetación durante o confinamento, e isto sí que, desde logo, terá un efecto sobre polinizadores. Se realmente compensamos utilizando moitísimos fitosanitarios para vencer o crecemento, para, digamos, restar o crecemento destas malas ervas que medraron durante o confinamento, pois acabará habendo efecto non somente sobre os polinizadores, sino sobre as augas subterráneas e tamén na saúde humana. O penúltimo punto desta palestra é relativo á pesca. Isto é unha pardela capturada accidentalmente nun palangre. E teño que comentar que durante o confinamento houbo, en xeral, actividade pesqueira, pero menor da que cabería esperar. Explico. Bueno, por certo que nos palangres pois morren cada ano alrededor de pois, un mínimo de 160.000 aves no mundo, sobre todo aves mariñas como as pardelas. En redes de pesca pois morren alrededor de 400.000 aves o ano no mundo. E o feito de que durante a crise sanitaria houbera parella tamén unha crise económica fai que os consumidores ao final acaben, digamos, estando atendendo a valores refuxio, digamos que a consumir produtos non excesivamente luxosos. Por exemplo, se antes había un consumo, pois, por exemplo, de determinados tipos de peixe un poquinho máis caro, pois durante esta crise sanitaria ese consumo de peixe máis caro pois non aconteceu así. Non había tampouco consumo de peixe pois nestes restaurantes, nos bares, porque estaban pechados. En xeral baixou o consumo de peixe nos fogares, había menos demanda. Entonces, ao haber menos demanda, en xeral diminuiu a actividade pesqueira. Canto? Pois, durante a crise da COVID, hai unha estimación, este caso unha estimación un pouco, non é moi precisa, pero que andaría realmente alrededor do cerca do 50% de disminución da actividade pesqueira a nivel de España. E, consecuentemente, ao haber menor actividade pesqueira, hai menos redes de pesca no mar, menos palangres e menos presión sobre as aves mariñas. Pero claro, temos problemas enquistados desde hai tempo, son redes abandonadas, buques factoría activos en zonas críticas, como por exemplo Malvinas, como por exemplo Sudáfrica, que están facendo un impacto
realmente grandes sobre especies de aves mariñas, por exemplo, albatros ou determinadas especies de pardelas que acaban sucumbindo ante enormes palangres ou grandes redes, a veces tamén están a deriva. Bueno, a día de hoxe, pois a pouco a pesca vai recobrando algo de actividade, seguimos coa crise económica, co baixón por culpa dos ERTEs, hai cada vez máis taxa de paro, e o consumo de peixe nas últimas semanas, por menos desde que entramos primeiro na fase 1 e despois na fase 2, aínda non se recuperou. O consumo ahora mesmo de restaurantes e os bares están abertos, segue sendo baixo, nos fogares tamén está diminuindo, e que, bueno, a pesar de todo isto, ahora, despois do confinamento, segue habendo redes abandonadas, buques factoría moi activos tamén en zonas críticas. E o último aspecto que quería comentar nesta palestra é que para algunha especie podería ser un ano de récord. Que quero decir? Bueno, pois vou falar en concreto da piera das dunas, a cal ben referida esta fotografía. A piera das dunas é unha ave limícola que nidifica nos areais de prácticamente todo o occidente e sur de Europa, tamén en África, e que en Galicia ten unha poboación realmente interesante, de alrededor dunhas 90 parellas, e que está considerado como unha especie ameazada a nivel galego, porque nidifica en áreas de pés de duna, de áreas de praia, que moitas veces coinciden con áreas tamén de recreo, de lecer para os turistas ou para ser que son usuarias habituais de praias ou para as persoas que pasean habitualmente os cans por estas zonas costeiras. O nome científico da piera das dunas é Caradrius alexandrinus, e a súa tendencia, estas 90 pareas en Galicia, é, en xeral, a diminución. Por lo menos, parece que, aínda que pode haber recuperacións a nivel local, por exemplo, as praias do norte de Galiza, esta especie está xa desaparecida, desapareceu tamén de praias históricas onde adoitaba nidificar, e agora adoita concentrarse nun menor número de areais. Moitos deles, por exemplo, a Lanzada, Corrubedo, son realmente áreas que sufren unha elevada presión turística. Esta ave pon 3 ovos na area, nun cunco que eles mesmos cavan na area, e que antes de que esta especie se considerara vulnerable a nivel galego, que se estableceran medidas de protección oficiais, de media voaba alrededor de un poliño cada 5 parellas, ou seja, que somente unha de cada 5 parellas lograba sacar algún poliño. Realmente eran taxas de éxito de voo, neste caso das crías, realmente baixas, que facían inviable o futuro da especie. Pero, bueno, gracias a labores de protección, gracias a voluntariado de moitísimas asociacións, estou pensando no Grupo Naturalista Hábitat, de Senda Nova, por suposto, Pontevedra nas praias do Sarnés, tamén outros colectivos, tamén incluído a Adega, logrouse unha maior vigilancia deses areais, facer medidas como a instalación de pequenos currais, pequenas redes protectoras dos niños, e a día de hoxe logra que cada 2 parellas se voe un poliño, o sea, que un poliño voe de media cada 2 parellas que intentan a cría, o cal, bueno, a un éxito moito máis aceptable de taxa de voo. E con menos presión de praias, mira, durante o confinamento, quizáis con menos cans e menos camiñates nas praias, pudera haber unha taxa óptima, que sería neste caso que voara máis de un poliño de media por cada parella que intenta a cría. Que pasa? Que a realidade de post-confinamento foi outra, que con esa escalada houve visitas masivas a praias na época máis delicada, neste caso durante o mes de maio, apareceron os primeiros poliños, parellas aínda con ovos que se viron afectadas polo achegado dos turistas. Realmente foi un escenario tremendo. Había problemas con vigilancia, coordinación con voluntariado, e realmente moitos niños aínda non se viron protegidos, o cal foi unha auténtica mágoa. Bueno, ahora mesmo, con esta perspectiva, quizás máis que falar de que voe un poliño cada parella, xa sería un éxito manter que voe un poliño cada 2 parellas para esta especie ameazada. Bueno, como colofón, nada, decir que esta COVID-19 foi unha crise sanitaria, ou está sendo unha crise sanitaria con moitísimos presuizos, tanto
sobre todo para os seres humanos, pero tamén para a fauna e para a flora. A desescala tivo clavos oscuros, algunhas especies pois víronse beneficiadas, pois neste caso as aves migratorias, pois por exemplo, por ausencia de molestias en humidais, pero sin embargo outras, por exemplo, a pilla das dunas xusto a desescalada ocorrer no momento máis crítico da súa edificación. Entón, pois a resposta ao título da palestra, Biodiversidade de Covid, unha oportunidade perdida, pois quizás en algúns casos sí que foi oportunidades perdidas de poder facer un cambio radical na nosa mentalidade, pero realmente estamos falando de que é unha crise que é realmente nova, empezou, digamos, os verdadeiros problemas en marzo, que como que en día Antonte, e realmente houve moi pouco tempo para mudar moitas das inercias que tíamos adquiridas como sociedade. Pero, bueno, se facemos un puño de reflexión, igual ainda podemos cambiar algo. E repensar, por suposto, o mundo que queremos, que é o que realmente sería o máis interesante como lección desta crise sanitaria. E nada máis, gracias a todos e a todas. Moi ben, pois cosme Damián non hai coincido, o comezo na presentación biólogo, naturalista, socio, colaborador de Adega, pertence ao grupo naturalista Hábitat das Sociedades de Investigación de Andalucía. Moitas grazas por esta clarificadora Gracias a vos. exposición, porque a verdade eches moitísimos datos moi interesantes sobre como a nosa paralización como especie pois provoca moitísimas cousas na biodiversidade, como en plantas, debido ao que tivemos fora de tempo, pero imos aproveitar estes tempos para, bueno, aproveitar alguna consulta que chegou a través do chat de YouTube e trasladarche, non? Hai unha pregunta arredor do uso do glifosato nesta nova normalidade que volve ás nosas vidas, que non é nova para nada, senón que é moi común, digamos, moi de outro tempo, pero que segue pasando, que é esa roza sistemática de toda a vexetación que aparece pois nas marxes das estradas, nos parques, nos xardíns urbanos, que é pois digamos, unha volta á vella normalidade, non? Das máis rechamantes que observamos, pois nada máis a abrir un pouquiño a flexibilidade e a mobilidade das persoas. Entón, pregúntanos, Miguel, se aínda está prohibido o uso, se xa está prohibido o uso do glifosato ou aínda non. Damián, non sei se podemos contestarlle a esta pregunta. Agora non se che escoita, Damián. Hola, ahora sí. Non está prohibido aínda, porque realmente non hai unha moratoria oficial do uso do glifosato a nivel da Unión Europea, mas ben hai unha moratoria na prohibición do uso do glifosato. Digamos que había unha primeira intención da Unión Europea de limitar o seu uso, pero houve protestas da industria química e agora mesmo pois aínda está por decidir cal é a data para cal o uso do glifosato estea totalmente prohibido. Pero que pasa? Que está aí o debate. O debate está servido sobre se é conveniente seguirmos usando este herbicida que ten, como está reconhecido, probable efecto canceríxeno na saúde humana e clarísimo efecto prexudicial sobre os vertebrados, sobre todo que afecta a súa reproducción, se debemos seguir usando nas nosas estradas, nas nosas vías, e máis aínda, se podemos permitirnos usar este herbicida en lugares tan sensibles como poden ser as beiras de camiños, dentro de vilas, incluso preto de parques infantís e demais. Hai algunha intención, por exemplo, o Xunta de Galiza xa dixo que non iba a usar este tipo de herbicida nas estradas da súa titularidade, pero hai outras vías, como pode ser a autoestrada do Atlántico, que sí que emprega habitualmente, incluso a día de hoxe, o glifosato como método para controlar a vegetación das beiras. E, paradóxicamente, estamos falando dunha vía como a P9 que é de fácil mecanización, de fácil control da vegetación grazas a medios mecánicos. Entón non ten absolutamente ningún sentido que se utilice o glifosato.
habría moito para falar sobre ese tema, desde logo, moitísimo para falar. Vouche trasladar a outra pregunta que nos chega a través do chat de YouTube de Adega. Animamos, quedanos eso, 10 minutiños, pero animamos a aquelas persoas que nos están vendo que introduzan as súas preguntas para poder trasladarse a ti, Cosme Damián. E unha delas é, claro, esta sí que é extensa, se hai unha lei que protexe a biodiversidade. Aprobouse en 2019 a Lei de Patrimonio Natural de Galiza, digamos que ten como principal objetivo servir de mellora a lei, a famosa Lei de Conservación da Natureza 9/2001, pero o tema é que de nada serve que haxa un marco xurídico moi ben feitiño se despois non hai vontade política para aplicar esas leis. Se temos que ser, como sempre, os cidadáns da pé, os que formamos parte do movimento conservacionista, os que temos de puntas de lanza para pedir que se apliquen as medidas que están recollidas na lei. Iso tiña que ser algo moito máis transversal, algo que realmente os nosos gobernantes interiorizaran a súa obrigación moral de aplicar ese tipo de leis de conservación da natureza. As leis realmente, se cumpliran, podríamos ter realmente un medio natural de moitísima mellor calidade a nivel galego. As leis como tales, aínda que en algúns aspectos poden ser suficientes, pero poden ser un excelente inicio para lograr todo o que nos propoñamos de cara á conservación das especies ameazadas, dos hábitats de interese natural e demais, pero que se non temos a vontade política, se non temos ese receptor diante que sexa permeable ás nosas reivindicacións, que a nosos consellos, as nosas peticións, mal vamos a avanzar. Entón, como resposta á túa pregunta, si hai lei, si hai o marco xurídico que en teoría podría ser aceitado, pero fai falta esa vontade política de aplicar as leis de modo decidido e valiente. Precisamente volvendo a facer referencia ao título da palestra, Biodiversidade COVID-19, claro, falabas agora que existen leis, non é un problema de que non haxa leis de protección da biodiversidade, senón que realmente o que hai é unha falta de vontade por parte das administracións públicas para a aplicación desa lei e que eso supoño que ao final redunda tamén na conciencia da propia cidadán con respecto á biodiversidade, non? Nin tan sequera nesta situación, Damián, crítica extraordinaria, a situación de incertidume no que non só os grupos ecoloxistas nin os biólogos, sino tamén xa organismos internacionais como a ONU, a OMS, están ligando a cuestión das pandemias, das zoonoses, co declive da biodiversidade. Nin sequera nesta situación parece que as administracións públicas pois reaccionan. A miña pregunta é que crees ti que falla que pase para que finalmente esa reacción exista ou se produza, non? Pois, quizás masa social. De irmos creando unha masa social ben informada, con boas ferramentas, con boas opcións para acudir ao coñecemento, que un poquinho que se está traballando nesa liña desde a Vega, desde o Grupo Naturalista Hábitat, desde Sea Overlife, intentar ensanchar esa base social, que sexa unha base social ben informada, que non estea leva por presuizos ni nada, sino que teña boas argumentacións de cara a que poidan actuar a nivel local, que é algo moi interesante que o que sempre se insiste, que se os que están concienciados cun determinado problema teñen posibilidade e coñecemento para actuar a nivel local, que o fagan. Por exemplo, para o tema do que antes comentaba o compañeiro que preguntaba sobre o glifosato, se pode pedir que o seu concello non empregue glifosato, empregue outras técnicas como é a limpeza mecánica, pois pode ser un bo paso para irmos avanzando. Desde logo non debemos levarnos polo desánimo de ver que pois, o medio natural galego está sufrindo cada día todo tipo de tropelías, desde plantacións de eucaliptos masivas ou aperturas de viais para acceso, por exemplo, a parques eólicos afectando a hábitats prioritarios ou a instalación de determinadas plantas de biomasa absolutamente desproporcionadas.
ainda que, no, que eso se son o noso día a día, ainda, ou, por exemplo, o tema das plantas invasoras que están inzando nosos campos preto das nosas vivendas, ainda que eso se son o noso día a día, evidentemente temos que ter esa visión de objetivo de intentar erradicar iso, pero intentando actuar localmente. O sea, pensar globalmente, actuar localmente, que era un dos lemas do ecologismo xa desde os anos 80. Cosme, xa case para rematar, vouche formular esta pregunta, se non aparecen máis, pois xa daríamos despois por finalizada esta exposición, despois agradecerte que me la trouxeras e que foron moi interesantes. Gracias. Claro, estamos xa no momento dunha crise, ou isto é que din, non? Estamos nunha crise tamén económica debido á situación que estamos a vivir pola COVID-19, e moitas veces se enfronta o que sería a crise económica coa protección da biodiversidade para que non somente as alternativas que non caixan ben e que o que sería pois, o crecemento e desenvolvemento económico non pode obrigar a protección da biodiversidade, é algo que non é algo que non estamos cerrados ou realmente existe ese compromiso. Pues, na miña opinión, o problema de todo isto que a veces perdemos un poquinho a perspectiva. Realmente lograr este ansiado desenvolvemento sostible non é tan doado. Realmente temos que vencer moitas inercias que veñen desde hai moitas décadas atrás, e realmente lograr o desenvolvemento sostible levará moitísimo tempo, moitísimos anos, pero penso que é posible logralo. Pero para iso temos que debullar moi ben cales son as necesidades económicas dun determinado territorio, as necesidades industriais, as necesidades de servizos dun determinado territorio, identificar cales son os impactos de cada un deses elementos que conforman pois digamos, a engranaxe do tecido industrial ou do tecido dos servizos do determinado territorio, e unha vez que teñamos claro cales son esas ameazas, pois intentar que non se fagan realidade, intentar eliminalas, intentar palialas. Entón, somente desa maneira lograríamos que o desenvolvemento económico puidera a longo prazo, a medio e longo prazo, ser realmente sostible. Vai levar moito tempo, porque xa simplemente facer o diagnóstico xa é complexo. Pero se seguimos traballando, se seguimos mirando con lupa cales son os proxectos que nos ameazan, cales son os impactos reais sobre o medio deses proxectos, poderíamos ter, digamos así, o coñecemento suficiente para intentar despois paliar os efectos negativos desa actividade económica. Se non o facemos, ese diagnóstico, se erramos nese diagnóstico, xamais lograremos un crecemento económico sostible desde o punto de vista ambiental. Moi ben, pois, Cosme Damián, a ver se agora parece que hai problemas de son cando falamos os dous, non sei se podes agora apagar o teu micro. Grazas, Damián. Moitísimas grazas por, como digo, por esta exposición. Imos mirar se hai algunha preguntiña máis. En todo caso, se non hai, pois nada, deixamos isto por aquí, agradecemosche de novo a túa exposición, recordamos que agora, dentro de 15 minutos, unha cousiña así, haberá unha mesa redonda tamén para falar de biodiversidade, pero ademais de soberanía alimentaria e tamén das enerxías renovables, que son outros retos que se nos poñen por diante nestes momentos. Sen máis, agradecer tamén ás persoas que pois, foron comentando no chat, que nos trasladaron as preguntas. Grazas tamén a Manu Cernadas do Grupo Naturalista Hábitat, que nos axudou coa cuestión técnica. Tivemos aí un par de momentos, bueno, de nervios porque se nos bloqueou a conexión, pero agardamos que bueno, pois se poida ter visto toda a túa exposición completa e que se entendera ben. E, sobre todo, moitas grazas a ti, Cosme Damián, pola túa claridade e precisión. E ata a próxima. Grazas a vos por facelo posible tamén. E nada, tamén reconhecimento a todos os que estáis aí detrás, o dos organizadores desta xornada sobre medio ambiente, o Día do Medio Ambiente, e todas as xornadas que se vienen celebrando desde aí tantos anos tamén.
Pois moitas grazas, Cosme. Unha aperta. A vos. A vos. Ata loguiña, hasta a próxima.